Despois de varias semanas sen apenas movementos, a Xunta convocou para mañá a mesa de diálogo para desbloquear o conflito laboral da conserveira Tennessee. A chamada do goberno galego coincide no tempo co anuncio da CIGA de que se retomaban as movilizacións. Tiñamos convocado para mañá precisamente de 5 a 8 da tarde, pero tamén temos convocado para o resto da semana. É a casualidade que nos acaba de chamar ahora a Xunta de Galiza, donde nos convoca precisamente para mañá a 1:30, a mesa de diálogo, non? A xuntanza de mañá, a CIGA acode con poucas expectativas. Eu non espero, evidentemente, non espero moito, porque se despois de 7 meses que levamos do concurso, de 15 días de paz social para chegar a acordo, bueno, pois sería un logro que efectivamente nun día pois chegara a un acordo, non? O celebraríamos, pero de verdad que non vou con moitas esperanzas. O Sindicato Nacionalista acudirá ao encontro para reclamarlle a Xunta que asuma o liderado das negociacións. Nos facemos un chamamento á Xunta de Galiza que eles teñen que empezar a poñerse ao frente destas negociacións e desbloquear o conflito, porque non deixan de ser 145 postos de traballo nunha comarca castigada polo desemprego en un sector que evidentemente é un sector esencial, como foi demostrado nesta pandemia. Porque o problema, explica Rosa Buín, está no bufete de abogados contratado por Escandia, empresa romanesa que pertence a Conserveira Meca, asegura que non teñen vontade de desbloquear o conflito. Desde Rumanía, evidentemente, eles non lle importa nada o conflito que pode haber aquí na Galiza, non lle importa os postos de traballo, non lle importa a salvación da empresa, pero sí, os garrigues están facendo un papel como despacho de asesoramento de Escandia que nos está levando a que isto poida, bueno, pues quedar na simple liquidación da propia empresa, non? Por iso, paso que pase na reunión de mañá, a CIGA advirte de que levarán a cabo as súas vindeiras movilizacións ás portas deste bufete, como principais responsables da difusa situación que está a vivir a conserveira asentada no Grove.